Ola, eu son Sonia Méndez e son directora, actriz, produtora e dirixo o Festival de Contidos Digitais Carballo Interplay. Unha das manías que teño é telo todo no seu sitio, pero ademais teño 2 gatos e teño manía de saber onde están antes de pechar a porta da casa, non? Teño sempre medo de que me queden pechados, de que lles pase algo, entón sempre teño que saludalos e despedirme deles antes de sair da casa, senón non saio. Porei as miñas gafas de ver de cerca. Tiro bastante cara a paridade, así que a igualdade, así que o mellor aí teño a mirada un pouco violeta. Eu estou aberta a calquera suxerencia, a que me sorprendan. Que o mellor un fin de semana nun spa, non lle digo que non, E nos estamos desexando inundar a rede con vídeos en galego. Así que nada, animadevos a participar e vémonos na gala de youtubeiras.